que racha totalmente os vellos non deben de enamorarse. Vamos, Bernardo, aquí o vedes que non son 54, son 80 e poucas, contigo sempre son poucas. 80 e poucas primaveiras aquí o vedes o home enamorado perdidamente, pero o máis difícil non é ese, o máis difícil é que non só ele é feliz, sino que fai feliz a unha muller. A ver, o mérito é a edade, solo a edade, porque despois de novos intentos fracasados totales, facelo ben a terceira, eso non ten mérito, que ten mérito é que eso, que con 80 e moi pouquiños anos, pois señas capaz de enamorarte, de vivir como un rapaciño, que penso que o que fixeches toda a tua vida, que cando ten unha ilusión, de verdad que parece un neno, e iso que fai que contaxes a ilusión. Eso. Un dos segundas características como home, é que aquí onde o vedes é un Don Juan, E agora cando viña por aí, iba a carretera, pero claro, non é a carretera esta, non, vou deixar, é que pasei por un club que puña club Don Juan, e dixen, coño, mira, vou mencionar, este é un Don Juan, pero un Don Juan de aldea. E outro dos moldes que rompeu é que, parafraseando a obra de Zorrilla, Juan Tenorio, contigo non se pode dicir original, hai que mudar a última palabra, e caso del que un home que anda sendo Don Juan e sendo de aldea, viaxou moitísimo, é unha das cousas que máis se lle notan cando falas con ele, e que un home que viaxou por todo o mundo, e polo tanto, no teu caso, os versos serían yo a los cielos subí, yo a los infiernos bajé, y en toda parte dejé memoria dulce de mí. Cantos corazones nos romperías por aí. Eso. Nos romperías por aí. Para terminar ahora, por fin, que está empezando a chegar a madurez, ainda que queda moito, pero está empezando a chegar a madurez, sentar a cabeza, e espero que outras cousas máis, e polo menos seguir pois sendo ese matrimonio tan maravilloso que so del los dos. E o terceiro molde que por que estamos aquí. Xa o mencionaron, pero vou non repetir, que estamos aquí porque a súa rama paterna pois ten aquí as raíces e, polo tanto, este home que tanto floreceu polo mundo, unha parte das súas raíces as ten aquí. Por iso, para ele, esta presentación é tan especial e non demostra que volve a romper outro molde que aquí estamos cheos, é dicir, eres profeta en tu tierra. Pero deixemos de falar do home e falemos da persoa. Él mismo di: soy un hombre inculto que hizo cultura. Vale, a razón de que diga eso é porque cando él estaba no seu máximo apogeo, podíamos dicir laboral, por dicirlo de algún xeito, bueno, na túa máxima actividade vital. Non sei se vos acordades que as clases políticas estaban divididas en dos grupos, a clase política está dividida en dos grupos, que sempre ademais estaban confrontados entre eles, daba igual o partido, pero sempre, de todos os partidos estaban divididos, e eran os da boina e os do birrete. E este home di, eu son un inculto porque son os da boina. Pois mira, recorda aquela frase que decíamos que o que a naturaleza non deu, a universidade non presta. E lembrate, sobre todo, na nosa clase política, que a maioría dos birretes o único que tapan son os piollos ou non vou dicir outras cousas porque é bastante vergoñento. A túa boina, polo contrario, meu rei, a túa boina abriga, nunca mellor dito, en primeiro lugar un gran sentido común. Un sentido común sólido e duro como se fora granito de canteira. Ese sentido común que fai que cando un fala contigo e repasamos o que pasa na sociedade ou o que pasa na política ou o que pasa na vida, ainda que Cristóbal tamén participa de cando en cando, e non sabes, imaginando, desviando o tema, pero cando un participa en unha conversa contigo, gracias a ese sentido común, é moito máis doado buscar xuntos unha verdade que nos convenza, descubrir a verdade e non repetir consignas, e é como, penso que foi ese sentido común é que te fixo convencer, non só esa labia, esa que tes, sino ese sentido común, o que te fixo convencer a tanta xente para que participara neste proxecto. Unha das segundas características de Bernardo Valiño como persoa é unha fina ironía. Unha fina ironía en que o humor dos intelixentes, e a verdade que a ten é moi boa, e esa fina ironía dalle un pouco de picante e adoba moi ben as conversas. Señan estas de paparotas e sobremesa, lástima non poder estar hoxe disfrutando dunha desas, ou sexa, nunha simple conversa de cafetería. A verdade é que é moi agradable, supoño que esa ironía, esa labia, ese sentido común te abriría moitas portas. Cristóbal, estás pensando en abrir outras cousas? Deixa, abriría moitas portas. Está pensando en abrir moitos abrazos. Moitos abrazos.
abrirlle moitas portas, Ostras, igual. e por eso Que foi bueno. de facer algo que penso que é imposible. É imposible. E iso define a terceira das características, non vou extenderme moito máis, porque senón non veño aquí a facer de Paco Vázquez. Pero a terceira das características da súa personalidade é a xenerosidade. A Bernardo coñecino facendo unha obra benéfica, foi un desastre a obra, porque non organizábamos nós íbamos a botar unha má, e os organizadores foron un desastre, pero bueno, a verdade é que todo o mal que saliu aquelo, todo o que tiveramos que pagar por aquelo, foi moi barato, porque dese fracaso saliu a nosa amizade, de verdade que te agradezo muitísimo que contases comigo para estar aquí. Esa xenerosidade de Bernardo, amigo, sentido común, e esa ironía, é o que fai que non é dos homes que buscan deixar pegada na vida. Onde deixan as pegadas as bestas, aí non medra erva. El o que lle gusta é deixar pouso, porque o pouso é algo fértil en onde poden florecer outros, e a él non lle importa que as flores os leven outros con tal de levar a rapaza, non, con él, con tal de sentirse concorde co que fai, co seu espírito, esa xenerosidade que sempre ten, esa xenerosidade que solamente tens que chamalo para que veña a botar unha man calquera cousa que lle propoñas. Eso é o que fixo posible unha obra que hoxe non sería posible. Por que? Desgraciadamente, nos nosos montes galegos hoxe xa non dan xente deste tipo, xente como moitos dos nosos pais que nos deron todo, que se deron por todo, e esa xenerosidade que fixo que, como daba protagonismo aos demais, convencía os políticos porque sacaban máis publicidade a eles que Bernardo mismo, de toda esa magnífica obra, todo ese magnífico sacrificio, por fin, pode recoller e me enseña un pouquinho de agradecemento para ti en exclusiva. Con todo isto, xa, de verdad, aquí lles presento, non sei se o escribí moi ben,